Dar a coñecer o noso patrimonio natural afondando na historia que recolle a tradición oral é o obxectivo da nova proposta de turismo. O día 12 de setembro, coincidindo coa festividade de Santa Uxía, desenvolverase un xogo de rol na contorna do Vilar baixo o título Camiño a Valverde. A idea é poñer en valor tamén tanto a tradición e a cultura oral que temos aquí en Ribeira que a lenda de Valverde, sobre a que nos vamos a apoiar para desarrollar unha historia na que, como digo, 30 persoas xogarán e terán que ir desenvolvendo distintos exercicios, todo pola zona do Parque Natural, que tamén é unha zona que queremos poñer en valor. A iniciativa está pensada para uns 30 participantes divididos en 5 grupos que deberán ataviarse segundo o papel asignado. Contarán coa colaboración do Grupo Mimarte cun nutrido elenco de actores que guiarán os concursantes a través da improvisación. A parte activa son os concursantes, os que van a participar, pero sí que vai haber unha parte activa que son eses personaxes que son os que van a facer os xogos os participantes. Digamos que algúns van a facilitarlle as cousas e outros van a estar para complicarlles moito. Entón, aí é onde se estabelecerá esa comunicación entre os participantes e os actores e figurantes. Haberá tamén figuración ao longo de todo o camiño, unha figuración activa onde eses figurantes estarán improvisando. Os interesados en participar poden anotarse contactando co Departamento de Turismo para reservar a súa praza. O xogo dará comezo ás 11 da mañá, cunha duración aproximada de 3 horas.